xardín que coida con moita quena. Por eso, na súa manciña, hai sempre unha regadeira. Sabe que as plantas precisan día tras día auga fresca. Así que, cando llas botas, quedan felices, contentas. E vin todos: que bonito está o xardín da nena. Baixou o sol raioleiro, foise pousando nas tellas. Chega a luz e o coloriño, as plantas que coida a nena. Porque do traballo sae toda esa linda beleza. Coa luz renacen as flores, e hai vida e amor na terra. O sol enche de alegría, montes, camiños e leiras. Cando Irene está na praia e camiña pola area, pensa no xardín sen auga, ca vila na terra seca. E dille a mamá baixiño: eu quero volver á aldea. E outro tanto lle pasa na cidade barullenta. Prefere escoitar pasaros e ir e vir entre as macetas. Dende o balcón da súa casa ve Irene o xardín que rega, e que mima e agarima, día tras día e contempla. Ese rosal florecido, ese retrinco de terra. Hoxe non ten que regalo, porque caeu chuvieira, e o xardín agradecido reloce de beira a beira. Neste xardín había un pasariño. Ola, bo día, somos o neno de primeiro. E a continuación vamos recitar dos poemas do libro chamado Xardín de Irene, o autor Xosé Leira Vilas. Bonito, Irene ten un xardín que coida con moita quela. Por eso na súa manciña hai sempre unha regadeira. Saca as plantas precisan día tras día auga fresca. Así que cando lla bota quedan felices contentas. E din todos: que bonito está o xardín da nena. Vidas que se titula O Vento. Queredes facer como nós? Estades listos? Sí. O vento na noite botouse a zoar con todos os folgos que poido xuntar. Bufaba teimoso ao longo do mar, nas cimas dos outros e no guineiral. Nas tellas no alpendre, na borda e no lar, que están sen apogo, veña de fugar. Pero tras a noite chegou a mañá, e o vento rinchante deixou de voar. Cando busco nos teus ollos, vagoame o corazón. Cantas cousas non pasaron, ai amor, ai amor. Pasaron meses e anos, e a mocedade pasou. Nido por noites o tempo